A primeiras horas desta mañá procedíase ao peche da casa do Concello de Boiro. A aparición de dous positivos confirmados nas últimas horas obrigou a tomar esta medida. Un cartel na porta de entrada informaba do peche do Concello como medida preventiva. Unha nova repentina que mesmo descoñecían moitos dos traballadores municipais e tamén veciños que se atoparon coas portas pechadas e non puideron realizar ningún trámite de xeito presencial. Con todo, os servizos municipais seguirán funcionando de maneira telemática ou por vía telefónica. Unha destas persoas contaxiadas é o propio alcalde, José Ramón Romero. A outra é edil de Cultura, María Outeiral. Segundo fontes do propio Concello, todos os contactos estreitos cos dous positivos foron chamados xa a realizar unha proba de antíxenos no momento que se coñeceu o contaxio, dando todos negativos. Ademais, todo o persoal municipal que mantivo contacto cos dous positivos nos últimos días foi chamado tamén para facer un cribado de probas PCR esta mañá, e cuxos resultados se coñecerán nos próximos días.